Voy. Os Zamarras Negras son un grupo de amigos que se xuntaron ao longo do tempo de distintas idades para ensalzar a figura do cigarrón aquí en Verín, facelo o mellor que poden, xuntarse, correr e disfrutar do traxe do cigarrón na nosa vila, nas nosas rúas. Únenos o traxe do cigarrón, principalmente, foi o punto central, no? de toda a nosa historia, de todo o que nos uniu. Evidentemente hai moitas máis cousas, non? Lazos afectivos, lazos familiares, lazos de compañerismo. Ao marxe un pouco do traxe xa nos coñecíamos todos. O día 1 de xaneiro é o primeiro día no que nos reunimos para salir á rúa, correr cos chocos, medio resacosos algúns, despois da noite de fin de ano. A eso das 8 da tarde, máis ou menos, Se que hora onde, con collemos os chocos, as nosas zamarras, e quedamos todos nalgún punto, e dende aí poñémonos a correr, a facer o que mellor sabemos, a entrenar e a preparar o entroido dese ano que acaba de entrar, que é a mellor forma de empezar o ano. A divertirnos. Bueno, sí, a divertirnos, por suposto que está claro que prepararnos a todo eso vai englobado dentro da palabra diversión, porque... Va, Rivera, marca tú, como hacías. Va, arranca Rivera aquí despacio. Fíxate se é grande as unións que temos, o que fai esa diversión, ese sentimento. Ese primeiro día, que incluso xente desde Toledo, Madrid, veñen a Verín a empezar a divertirse con nós, ¿no? Durante todo o tempo, dende o día 1 ata o día ata a data de entroido, que ás veces cuadra antes, outras veces un pouco máis tarde, pero todos os fines de semana, dende o día 1 ata que comeza o entroido, quedamos para entrenar xuntos, para correr e divertirnos. Por sorte, cada ano é máis grande, de feito, hai cada ano mostras de xente que ten moito interés en coñecer a historia do traxe do cigarrón, o porqué das cousas, que mostra interese no xeito de ir ben vestido, de demostrar esa enerxía, de intentar darlle valor ao traxe, que ao fin e ao cabo é o que ten que ter, non? Arrancamos, o que veña que me guste. As 4 castoras. Estamos como sempre, tío. Ali xa facemos toda a peatonal inteira hasta o Chave, ali naquel crucillo. Depois xa arrancamos o monte. Pero non para. Claro, pero é que non é tanto que... Se non dá. Nos empezamos, éramos grupos separados, por cousas do destino fomos nos xuntando, de vernos pola plaza correndo e tal, gustar como facía cada grupiño entre nós. O que empezar, como Zamarras Negras, cuadrou un día nun entroido que quixemos organizar algo martes, comprar algo de comer, tal, para nós, e quedamos para tomar unha caña
un cafeciño, que foi tomar un cafeciño un domingo de Entroido a 3 da tarde, fará 3 aniños. E a partir de aí, pois, empezamos a falar, empezamos a organizarnos un pouco para quedar xuntos e todo eso. Prácticamente a partir de aí forxamos unha amizade e tal. Desde aquelas, pois, aquí estamos, todos xuntos, tal. Prácticamente falamos todos os días do ano, unha pequena familia. Está mal. Vamos a plaza por Haití. Sí, xa fixemos antes por ali. Como relación, decir que nos levamos todos perfectamente, somos moi amigos, tal, pero isto non vende ahora, o sea, xa desde antes, eu, por exemplo, salía con meu cuñado, pero cada un tiña a súa pandilla, claro, pero sempre nos acabábamos xuntando, non como un grupo que non nos levábamos tan ben como ahora, pero sí para salir e porque nos gustaba o que facíamos cada un. E, bueno, eso acabou xuntándonos a todos definitivamente, e, bueno, aquí acabamos como un grupo de amigos. Claro, a súa zancada, a súa cadencia. arriba, O sea, no, más que nada... Pero más que nada foi para ti, sabes, o que é un... E cos chocas é a terceira vez que salgo hoxe. Por giros tamén, por exemplo, nos giros yo bato con un pé, pero así, a ver se non vai a tomar rapa de antro, para atrás, outra vez pechado. Se fío tal, é que me lía... Vos poñei a mão no Damián. Algún careta por levar, Vos poñei a mão no Damián. Hostia, a miña zama. Temos que tirar xa para pareira que especialmente que non sei pasar. O venres antes de Corredoiro é o último día que pomos os chocos, que salimos, de feito quedamos na mitad do recorrido, paramos a cenar no Caneda, normalmente, ou nun barran, nun deberín. Sí. A cuestión é cenar todos xuntos, pasar o rato, contar batallitas, que ao final é o que facemos, contar batallitas de outros anos, e empezar a organizar Corredoiro. Eso, quentarnos para o día seguinte. Claro, sobre todo que eso, empezar a organizar como facer do Entroido, como imos quedar, tal, confraternizar. Sí. No, en serio. ¿Y la sacas por ahí? Es de un traje de luces con el que pintó Vázquez Díaz a Juan del Monte. Luego lo miramos en internet y pero el alcohol antes el pertenece. Cristian. Bueno, ¿cuándo me vas a ir? ¿Cuándo me vas a ir?
A miña é máis rica. Esta pesa menos que a miña. A miña que teño pesa como esta. Casi pesa menos esta, Compraste o malo? Sí, no, acaba, ya, me acaba. Pablo, pásame un corto. Me clavaste. Pues ya está. ¿Qué? Dame una patata. Venga, tira. Vaya barrendero. Si as coñes sin pintar, tú fixaste na do Álvaro. Cuando non pintas se nota de barba. Ves o volumen, non? Entón, a resolver este Paco de Laza ou da Concha. É moito máis fino, non? No, é que a careta parece a cabeza dun himne que sale da mitad. Que non falta nada. Falle frente, falle un volumen así para fora, sabes? E os pómulos e todo, parece verdade a cabeza dunha persona. Ya, as outras non, van en toda a línea de plan. Iso quítalle moito despois para pintar. E por detrás puxenlle unha piel de cabrito negra. Creo que Por detrás de ellos. Queda máis fea, queda esa cara redondiña, queda esa careta. Adapta ya cada uno, non hai dúas. Mira, si ves Espero que disfrutedes destes momentos con nós. Sobre todo os rapaciños os novos. Que disfruten o verdadeiro entroido que é isto, cenar cos amigos, pasar un rato agradable, botar unhas risas. Disfrutar dos vellos. Dos vellos de 40 anos. Realmente, este vai ser un entroido diferente porque non vai estar unha gran figura. Despedimos aquí que vamos a disfrutar este fin de semana, que é o que pode pasar con nós, vamos a disfrutar a tope con él. Vamos a facer que disfrute e que o pouco tempo que este con nós, que este contento e alegre.
No, en serio. Hai que mar como altar. En serio. Este año es un año raro para mí. He estado todos los años con vosotros. Y este año estoy este fin de semana y no puedo volver. Dios quisiera. Quiero que lo disfrutéis a tope porque quiero ver fotos, quiero ver vídeos, quiero ver. Eso me dirá que ha sido un buen entreno. Por favor, dar que hablar. Comimos quedar, tal, confraternizar. Sí, falar, poñernos ao día, rollo, mañá hai que salir a comer ás calles, non sei que, tal, así, cantando un pouco o ambiente, ¿no? Esas ganas para levantarte o domingo pola mañá, é dicir, o primeiro de todo, salimos. Esa é a pregunta clave. O primeiro xa dice, eu xa estou en pé, ás 8:00. O segundo, joder, fai mal día. O terceiro, hostia, salimos, segunda vez que se pregunta. Créase un microambiente de dúbida aí. Sempre tes o rollo este de, pois, se non o poño, que pasará? Cor 5 minutos estás te levantando. E se non o poño? E se chove? Pero ao final dices, se chove, se quere chover que chova, non? Non vamos a decir. Chega o día, ese domingo, cando te ergues da cama, con nudo no estómago, e é como se se parara o tempo. De repente, tes minutos e minutos entre tú, o sea, entre que te ergues e a túa saída á rúa, e todos son nervios, esa sensación de... Son berros. Sí, berros. Non é un ritual. Non é nada... Non é algo que se faga a ritual de conciencia, discusión. tal. Claro, Exacto, é un ritual entre comillas, porque de realmente tú discusión. estás de cháchara, bebes un chupito. Exacto. Non é nada chamánico nin nada. Claro, pero claro, é realmente- máis o rollo de berrar que a tua mãe de isto está mal feito, isto non sei que. Bueno. Sí, eso é tradición E logo tamén, o ahora de rollo de vestilo- así sí, mamá, así Ahora que de está vestilo boa, tamén, esa que tradición, realmente discutir, tú berras con ela, berras con tua mãe ou con quen te vista tal. E ao final realmente sales dali hiper orgulloso do que fixeron por ti. Tamén Sabes, de que- están orgullosos. Claro, prefiero en plan que tú berras con ela e parece que está discutido, pero realmente é como, non sei. Como por exemplo a cara que se lle poñen aos meus pais cando me ven co cigarrón posto, pois non sei. Realmente sabía a diferencia un orgullo de para eles. levar o tempo vestindo yo, nótalo ao final do día, porque Claro, sí. notas que levas todo axustadiño, que vas cómodo. É o que que luce de falábamos, outra o tema maneira. dos imperdibles. Claro, da faixa. É de ir cosido, que sí, que cos imperdibles podes ir ben, pero eu creo que ao final eu de pequeno puños movíaseme, joder, ao final o ir cosido non. Claro. A ver, é cuestión de estética, pero é tamén moita cuestión. Estética e comodidade. A gran maioría é comodidade, sabes? Comodidade. Realmente, Por suposto. sabes, todo é... O Zamarra sí que é máis estética. É moi Zamarra. Sí, que é máis. É estética, pura e dura.
Home, eu creo que é máis cuestión de darlle forza ao traxe. Sí, darlle forza, pero refírome que queda moito máis estético así que... Para que levas unha zamarra se non o vas mover? Claro. As pañoletas tamén suelen colocalas as máis, que son as que mellor mal teñen para esas cousas. Dá moito traballo unha pañoleta. Moito. Para que Sí, porque non de geometría... Esas colocada... Claro, esas de que esas que teñen pescozo e xa van feitas a chaquetilla, non sei. Pero as que se levaban antiguamente, estas de seda ou raso, chamolle raso, estampadas, esas teñen o seu. Neste momento. Espera aí, Julio, espera. Ai, que soltou. Xa está todo, jefa, por aí xa está. Vou xa rematar aquí, que me rompeu fibra. Está no medio ahora. Ponde unha provisional. E a provisional está? Pois colocas en baixo. Isto ten que quedar colado así. Para que quede a mesa para baixo. Iría dos puntas. Paso. Esta sabes o que había que facer, sacar un patrón e facelas con forma. Esta pañoleta non luce fácil un patrón. Pero había que facelas con forma, sabes? Teño que preguntarlle ao Elia tenga forma. a Milagros No, que voladea unha mesa que ten. que ten con forma. Pois a mí se me dá un patrón, sacámolo sin problema. Que vou ter patrón. Oh, miña nai, deixe-me ir. Eu vou raiar a Valpaso, eu raio e torno a vir. Eu levo toda a vida cantando. Ah, cabrón! Sí, eu cantei no coro da Catedral de Santiago. Sempre o pensas cando sentes a feixa posta. Sí. Eu creo que xa é máis para non lle gusta. Claro. Vale, ya le digo, ahora van para allá, no te preocupes. Venga. Dice que estaba otra vez en la Plaza Cigarrón. Vale. Vale, chao. No, que no se debe decir. Despois pasamos Nos cuadrados. Despois pesetas. En un fío, non? Tú yo a comida e che dixo, pero tú, e dice, se llevo outra cousa, pues Que dirán sus mesas, as máquicas, dar para nosotros.
Bueno, pois as caretas, digamos que é o teu símbolo de identidade. Eu, por exemplo, no meu caso, levo sempre pintado un lobo, porque non sei, é o animal que máis me gusta. Identifícome un pouco con el, por nada, das varias caretas que teño, todas son lobos. Despois, cada un, pois bueno, hai xente que lle pinta desde lobos hasta ciervos, cada un o que máis lle guste, non? Bueno, despois tamén hai diferentes artesáns aquí na zona. Eu personalmente teño varias caretas de diferentes artesáns. Bueno, digamos que a comodidade non é a mesma, non? Eu intento salir ca careta que me é máis cómoda, porque a hora de correr notase bastante. Correr con unhas e correr con outras. Nós personalmente no noso grupo temos a Kike, que ten unha careta pintada con motivos florales, tal, que é o que se levaba antigamente, recuperou non sei quantos anos terá ese debuxo, pero... nada, despois na parte de atrás, pois hai xente que leva peles sintéticas, eu levo a natural, unha pel de gacela, pero bueno, hai xente que leva de lobo, de coello, leva sintéticas, bueno, cada un, as sintéticas son máis baratas, pero bueno, tamén pesan algo menos, a hora de polo na cabeza notase. A rabeira, que tamén a rabeira de cabalo. Pode ter de cabalo blanco ou cabalo negro, iso dá igual. Eu levo de cabalo blanco, non sei, gustame máis. E despois o tema das barbas, pois tamén hai sintéticas e naturales. A miña é de lebre, natural. Non sei, queda un pouco máis bonita, máis voluminosa. Pero xa aí é o gusto de cada un. Tu tens que ir a gusto e conforme co que levas. Nada máis. Bueno, pois as medias penso que foi un pouco tamén tema de moda, de facilidade de poder conseguir unhas ou outras. Antiguamente o que se levaban eran as medias que tiña tua muller na casa. Realmente a xente non se podía permitir comprar unhas medias cada ano ou estrenar unhas medias cun traxe de cigarrón ou de peliqueiro. Entón, pois, o que había na casa era o que se usaba, unhas medias dun color ou do outro. Non había tampouco moito para escoller. Despois, na época dos 90, pois, máis ou menos nos 90, sí, empezáronse a pôr de moda as medias blancas, quizás por unha cuestión de estética ou non sei moi ben a que se debeu. Leváronse durante bastantes anos, hasta a actualidade. A maioría da xente que viste o traxe, pois, leva as medias blancas. Hai máis opcións para dar un poquinho de colorido, de meterlle unhas medias de cristal por dentro, xa depende do color da tua faixa ou o color que lle queiras dar, ou directamente por unhas de color por fora, unhas medias caladas tipo medias blancas pero de color. O tema de colorido de medias é o mismo que o tema das faixas. Antiguamente a faixa que tiñas na casa era o que usabas para salir no entroido. Aparte de ser traxes alquilados, que non todo o mundo tiña a posibilidade de ter un traxe na casa, un cigarrón ou un peliqueiro, pois alquilábanse e compartíase entre varios. Para empezar ca zamarra, explicar que unha zamarra é unha tralla, non é un látigo que leva un domador de leós. Nos levamos unha zamarra, que non ten nada que ver unha cousa ca outra. A zamarra podemos considerar que a usamos como para darlle forza ao cigarrón. É dicir, é un símbolo de forza. É un pau atado a unha badana, e según como a leves, podes dar máis ou menos forza ao cigarrón. Nos, por exemplo, no noso caso, bailamos a zamarra porque creemos, desde o noso humilde punto de vista, que é o que máis forza lle dá ao cigarrón. Usámola para apartar a xente, nun caso que é que che pidan os míticos nenos que vacilen os cigarrós, todo o rollo, para correr detrás deles ou a xente. Que iso perdeuse cos anos. Eu lembro de pequeno que cando salían cando tú eres pequeniño, quitas o traxe cedo, tal. E ibas á plaza a buscar os cigarros maiores e a picalos para que corra detrás túa. E iso perdeuse cos anos, tal, e de feito debería ser recuperar. É unha cuestión de darlle colorido tamén a cousa, non? Que non sexan todos iguales e que vexas un e teñas todo visto. Un uniforme. Cando vas en fila e vas 4 ou 5 cigarrós, cada un vestido ben vestido, con uns colores diferentes, pois ao final penso que luce máis, non? Sí, eu creo que... non sei... A ver, o dos cores é o que dicía eu, joder, como un
un traxe dunha boda. Un toquiño de personalidade tamén que lle dá. Claro, cando te pos un traxe, o que dicía, cando vas a unha boda, o sea, tú tes que ir de traxe, obviamente, non vas a ir en chándal e todo o rollo, pero cada un pode ir co seu traxe, cos seus colores que lle gustan, tal, co súa combinación, sabes? Despois varías, porque tes varios complementos. Tes 4 ou 5 ligas, pañueletas, cada día cambias ya. Tes diferentes ligas, tes diferentes faixas, tes diferentes medias, non sei. Eu cada día que salgo, pois cambiolle a súa cousa. Non sei, gusta de variar. Que ser todo do mesmo color para que quede ben. Claro, claro. Se pon unha cousa de cada color... Relativamente conjuntado, ou incluso se queres ir moi completo. Realmente iso é o gusto de cada un. Tú podes ter un traxe de 3.000 ou 4.000 euros, se non o levas ben vestido, se non o levas todo no seu sitio e ben colocado, pois non vai a lucir. Non vai a lucir, non vai a quedar bonito, a xente pois que entenda un pouco e sepa do tema, pois non o vai apreciar. Sin embargo, se o levas ben vestido e todo ben colocado, pois luce moitísimo. Pero bueno, cun traxe de 1.000 e pico, 2.000 euros, ben vestido vai a lucir igual. Non fai falta gastarse. O martes na Plaza Cigarrón xuntámonos coas nosas familias, amigos de cada un. E nada, estamos pasando ali un rato, veñen gaiteiros tamén, a amenizarnos o tema. Sí, temos ali comida, bebida, tal, para todo o que queira, toda a persona que queira. Estamos hasta tarde, hasta ya ás 12 da noite, que sería a hora que acabaría o entroido, entre comillas. Xuntámonos todos e facemos unha especie de ritual, entre comillas. Queima das zamarras. Sí, que a queima... chamamos simbólicamente. A queima das zamarras, que é coller unhas zamarras de papel, porque... Non está a economía para queimar unhas de... Xa, algún día estará a economía para eso. Arriba. Arden dos, tío, que pequeno. Chota, no queima. Pómolas no medio de nós, o sea, prendemoslle lume, pómolas no medio e pómonos ao redor abrazados e cantamos o abellón.
nada, e logo é darnos conta que se fue. Que quedas unha carreiriña cada un pa súa casa e acabouse. Últimas carreiras a muerte. Sí, que xa... O que aguantas despois de 6 días de festa. Dache igual, ese día non hai doa. Ese día pode che doer todo, que xa ao día seguinte xa morrerás. Nada, básicamente podemos contar aquí 50.000 historias, pero o que sentimos nós non o podemos transmitir. Claro, é difícil de explicar o que sentimos, por non decir imposible. O que realmente que che queda é a sensación de habelo vivido todo entroido cos teus amigos e ca tua familia, ser momentos íntimos mentras estar vestindo cigarrón na tua casa, ca tua mãe coséndote, mirando como se pica os dedos e como lle dói tamén. Eso todo pásase cando ves a súa cara na rúa mentras tú estás correndo, unha cara de orgullo realmente. E, bueno, xa vivir todos os momentos cos teus amigos, cos teus compañeiros de zamarra, que así como nos chamamos nós, os nosos compañeiros de zamarra. Somos como irmãos, realmente. Entonces vivelo de outra maneira. Somos un grupo de amigos. Realmente non facémoslo por a familia, non facemos porque nos saque este tantar fotos, está aquel, sabes? É por nós, por ver as nosas caras. Nos salimos a correr, o sea, a sudar co cigarrón posto. A disfrutalo. A disfrutalo. A disfrutalo para facer disfrutar os demais. Nos fixeron antes, non? Por exemplo, teño por honor, ou por dicirlo de alguma maneira, de vir, de ser neto dunha das primeiras persoas que puxo o traxe aquí en Verín, despois da guerra. Evidentemente, coste o que coste, xa por el, non vou deixar de facer o que el facía, nin loitar por levar o traxe como facía meu avó. Ao fin e ao cabo, levando yo así, é como si estuvese un pouco máis cerca del. Creo que se merece todos os respetos, tanto el como os seus compañeiros de carreiras, que eran 3 ou 4 aquí en Verín. Creo que é eso, non? Penso que debe seguir viva esa imaxe, debe se loitar por esa imaxe. Eu entendo que cada desinformación forase perdendo a forma de levalo, a esencia. Son matices que co tempo pérdense, non? Se non tes algo ao que amarrarte. Pero teño esa gran suerte, tanto eu como meu irmão, temos esa gran suerte, temos estes grandes amigos, somos esta gran familia, e de ben seguro que mentres estemos vivos eu creo que vamos loitar por o que eles fixeron se siga facendo e se siga recuperando, se siga levando como se debe levar, non? Como puñan antes, como poñemos agora e como se porá nun futuro. Movendo a zamarra, saltando, correndo con enerxía e facéndolo, disfrutándoyo o mellor que se pode.